eu son Laura Duarte, que no Elefante Elegante pois levo todo o tema da, bueno, todo, parte do tema da comunicación e tamén un pouco produción co resto de compañeiros que somos uns cantos aí. Sí, bueno, son María Torres e son actriz e responsable do Elefante Elegante xunto a Gonzalo Guerreiro, entón coordino un pouquiño os diferentes departamentos, entre eles comunicación. Con a comunicación, baixo o meu punto de vista, é un pouco todas as accións que podamos facer dende, neste caso, a compañía Elefante Elegante para que vexan o que está sucedendo e quen somos, non? Entón, pois, é un pouco relatar a través de ferramentas como son as redes sociais que nos van a chegarnos a un público todo o que estamos facendo e intentar que teñan como unha visión xeral do que é e quen é o Elefante Elegante. O primeiro paso dunha comunicación intento sempre que sexa baixo plantexar unha estrategia, non? É certo que a comunicación pode parecer moi, ás veces, improvisada ou queremos dar un pouco esa sensación de que estamos contando algo que sucede neste momento e non dar a sensación de que todo está moi planificado, pero a realidade é que sí que hai que ter certa planificación e estrategia e sobre todo que sexa coherente co que é neste caso o que estamos comunicando, que é a compañía, os seus espectáculos, as persoas que están detrás, a súa maneira de traballar, os seus desexos de como nos gustaría que fose o teatro e a sociedade, non? É un pouquiño, no fondo, a nosa ideoloxía, o que nos gustaría que se levase a cabo está de algún xeito presente. O primeiro paso para poder facer unha estrategia é coñecer ben o que estamos comunicando, non? O sea, se quero trasladar o que son, o primeiro terei que saber que son. Correcto. Entón, creo que sobre todo na comunicación é super importante ter moi claras as bases de cales son eses pilares que queremos transmitir a un público, tanto nas butacas como nas redes sociais, que ao final teñen que ir bastante ligado. Claro, por eso estamos moi contentos de ter a Laura no equipo, porque ela está dentro. Durante as creacións, función está presente en diferentes elementos de produción tamén. Entón, sentimos que a comunicación a través dela é moito máis achegada á nosa realidade, non? Que ás veces que é genial traballar con axencias de comunicación moi boas, pero bueno, sempre, a non ser que hai un traballo moi sólido, é moito máis difícil que esas publicacións, que esa información que se comparte de diferentes métodos sexa máis fehaciente e máis auténtica posible. Sí, de feito, facilita nas dúas vías, non? Porque para min tamén contar algo que estou vivindo con eles, vendo como están creando, vendo en que danzas hai detrás das creacións e todo isto, facilita moito que podamos falar a terceiras persoas de que está sucedendo, como está sucedendo e todo isto. No teatro é un traballo en equipo constante, entonces é certo que é igual para a comunicación, pois falar con distribución, dalle patas sobre as que sosterse para facer esa estrategia que falábamos antes, non? Igual necesitamos que se vexa algo para logo poder distribuir ou incluso a nivel de materiais de comunicación, que falamos de redes, pero tamén está toda a parte de necesitar fotos, que solemos traballar con profesionais como Vane Rábade, por exemplo, ou de Office, con estrategias de marketing, bueno, máis que de marketing, de prensa e todo isto, non? Entón, claro, eu coñecer no que están tanto produción como distribución como a propia compañía na creación e todo isto, dame como o mapa de que cousas hai que ir contando e por qué, non? Porque ás veces responde a unha necesidade de distribución ou de produción ou de dirección. Eu creo que a necesidade de ter o material atractivo e coherente, a necesidade de organizarse e estruturar o traballo para que sea coherente
academos os obxectivos que nos marcamos, a necesidade de traballar en equipo moito para que funcione, comentámoslo incluso en equipo, no? Que é diferente publicitar unha actuación que pasa a través dunha rede de teatros que de outra que é comprada directamente por un concello, que hai un montón de información importante xa non só para viabilizar, sino para que sea coherente o traballo que se fai e sexa o máis útil posible para o público que nos sigue nas redes sociais e incluso para programadoras e programadores que queiran consultar calquer tipo de cuestión. Tamén incluso, claro, hai necesidades que están como moi ligadas, ¿no? De comunicación coas do propio espectáculo. Neste caso, ademais, claro, como é un paquete de... as obras son tan visuais e todo, pois claro, nacen tamén as necesidades de ter fotos, ter vídeos, ter recursos, hai moitas persoas detrás, entón claro, eso enriquece moitísimo todas as necesidades de comunicación, como que se cubren moi facilmente con todo o que está sucedendo, ¿no? Tamén hai moitas cores, hai... Claro, é atractivo, creo que o traballo que facemos é moi comunicable. Dosificar é unha necesidade importante, por exemplo, neste caso, veces é como, vale, menos é máis, porque podes necesitar material máis tarde, entón se o contas todo agora, non podes contalo despois, porque non podes repetirte tampouco moitísimo, non? Entonces, claro, creo que a necesidade principal tamén é como de ordenar, de planificar e de decir, vale, se contamos isto agora, pois é para contar en outro momento, é así como organizar, ten moito de organización a comunicación. Pois, claro, hai como moitas ferramentas, non? Primeiro, a máis lóxica parece, pois, as propias plataformas nas que contas cousas, non? Redes sociais, no noso caso temos Instagram e Facebook, que son as que para nós é coherente estar. Hai moitas máis, pero bueno, tampouco subirnos ao carro de vamos a meternos en todas as redes sociais porque sí, creo que tamén é moi importante valorar en que ferramentas usamos para comunicar, non? Que as que sexan... Sí, que un pouco determina a que público vamos. Igual deberíamos ter unha conta de TikTok para chegar ao público juvenil, é algo que o que pasa que tamén cos recursos que temos a nivel humano, coas horas que traballamos, que sexa sostible tamén. Sí, e tamén hai un algo de ideoloxía, non? Porque nos... Bueno, non nos perdamos, pero que hai un abuso tamén coa xuventude. Eu quero que veñan ao teatro e fago vídeos de TikTok para que veñan ao teatro, pero entón quero que me sigan en TikTok. Bueno, hai unhas reflexións a facer de coherencia tamén. Plataformas que permitan planificar e publicar a vez en diferentes redes como Buffer ou, bueno, hai varias. Logo, creo que é superimportante as propias ferramentas das redes sociais de chequear como están chegando as cousas, o sea, tamén facer un análise de que está chegando, que non está chegando, que funciona e que non funciona, porque igual estás mandando unha mensaxe constantemente que non está funcionando, entón tamén as análises das propias redes é unha ferramenta superimportante. E bueno, logo, pues, todo o que che permita, un móvil que che permita facer fotos, historias, ordenadores para subir as cousas, todo o que che conecte, conexións a internet, ter wifi, que parece que non, pero ás veces é importante. Igual estás nun teatro no que non hai cobertura, isto pasa, entonces, bueno, un pouco xogar e adaptarse a todo o que che permita facer o traballo máis facilmente, non? Bueno, o reto, eu creo que é o tempo, moitas veces, porque para comunicar, parece que non leva tempo facer unha historia ou que non leva tempo facer un post e hai moito máis tempo dedicado do que parece detrás dunha foto incluso, o sea, ti cando publicas algo todo está pensado, debería, o sea, ás veces é máis que traballas no momento, non? Pero, claro, o tempo digo no sentido de que ás veces queres comunicar algo pero pasa xa non é o momento, ou o momento pois hai que contar outra cousa porque está sucedendo outra cousa, como que hai que xogar moito co directo e o indirecto. O reto para min tamén é xustamente continuar a comunicar o espectáculo de maneira creativa e non repetitiva, non? Porque
tamén hai tendencias, ves, hai uns anos o tipo de imaxes dos espectáculos que os equipos facían eran unhas, empezamos a facer diferente, de repente agora hai todo máis homoxenizado e digo, tamén ten que ser divertido para nós. Claro. De que maneira presentar o noso traballo para que non sexa realmente ok, hai que facer unha foto e hai que presentala, non? Entón hai un lado creativo, de desafío creativo que tamén está aí. Tamén creo que un reto moi grande é manter a esencia, como comunica as cousas o elefante, non? Ou atopar esa forma de que sexa tamén coherente cos espectáculos, coas persoas que están detrás e todo isto, non perderse. Sí, porque o equipo é o que me conta un pouco tamén o que sucede, non? Tamén eu estou bastante no medio, non? Pero tamén María, por exemplo, Gonzalo, se encarga moito de dicir, pois isto que vai suceder, pois seguramente sexa importante, porque pode ser que dende o lado das redes, pois igual penses que falamos máis de datas ou o que sea, pero vai suceder isto na creación, entón estaría guai contalo, non? Tamén por facer posible as cousas, por exemplo, neste propio webtalk, por exemplo, que poderíamos considerar axuda moito a comunicación, non? Facer posible que haxa entrevistas, que poidamos facer fotos, coordinar un pouco a produción da comunicación, que tamén existe, de dicir, pois podemos quedar para facer estas fotos, podemos quedar para gravar neste momento, ou tamén todo se aproba, non? Está guai compartir que se vai facer para que che digan, pois, ter feedback, non? Porque senón pode ser un pouco unha comunicación solitaria e evitamos eso. Como ela está na oficina e non ven as actuacións, pois ela nos obriga como do equipo artístico e do equipo de dirección, decirlle, mira, nestas funcións a nos gustaríanos focalizar, pois, por exemplo, outro día fixemos unha función para institutos. O feito de ter un coloquio, despois, para nós é moi importante porque nos axuda a recibir pola parte do público ese feedback, como a xuventude o recibe, como se ti os escoitas e lles das un oco, eles tamén teñen unha atitude super madura que incluso pode sorprender a un programador que está ali e nunca pensei que estes xóvenes iban a facer este tipo de preguntas e dices, e está super agradecido, pois, como Laura non participa físicamente deso, pois é a nos obriga a dicirlle, mira, o máis importante non é que hubo unha representación, é que pasou isto despois, a programadora estaba moi sorprendida, o público tamén, e para nós tamén é moi interesante poñer isto en valor. A parte estética, a min gustame moito, como que me dá moita satisfacción cando que publicamos como estéticamente fermoso, non? E entonces como que aquí dase bastante facilmente porque xa as propias obras, a min personalmente pareceme que buscan unha estética moi pois bonita. E logo, pois, a min o que me gusta é un pouco formar parte de poder achegar pois historias a todo tipo de persoas que poidan coñecer o elefante a través das redes, non? É un pouco unha ventana para falar con xente que tamén che falan, non? Moitas veces nos deixan comentarios ou nos mandan mensaxes, e sempre é super agradable pois poder falar con xente que lle está chegando a mensaxe, que de outra maneira igual non poderían achegarse a un teatro, pero así están nos coñecendo, non? A verdade é que antes de haber redes sociais era moi difícil ter este feedback do público e unha comunicación tan directa, non? Que ese é o lado máis positivo desta revolución. E outro, a min é que me gusta comunicar tamén, e cando coordino con Laura ou cando fago unha presentación de un pitching ou a nivel público, pois dame certa satisfacción porque pasa un pouco como a ela, como creo moito no que facemos a nivel estético, a nivel formal, a nivel de fondo, pois sáleme con pasión. A comunicación é unha pasión. Sou un pouco pesada con isto, pero a planificar, en plan, todo o que poidamos prever, ¿no? Que tamén me pasa un pouco na parte de produción, ¿no? Pero tamén chamolle moito preproducción a todo, ¿no? O sea, intentar adiantarte un pouco ás cousas que vas a necesitar.
que eso como que alixeira moito a cabeza, porque ás veces cando imos a Salto de Mata e o día a día, como que aí de repente non é tan fácil ser operativo, non? Entonces, pois todo o que se poida planificar, xeñal. E tamén, porque ás veces creo que pequei de intentar ser outra persoa, digamos, a hora de comunicar, o que decíamos antes de intentar meterse nas tendencias ou sin realmente valorar antes si eso ten coherencia co que queremos contar ou con quen somos ou entón sempre ter moi en conta e ter moi claros cales son os pilares, non? O sea, de onde non podo sair ou de non intentar ser como outra empresa, neste caso, digamos, ou outra compañía ou outra persoa a hora de contar as cousas, e que a min tamén personalmente me guste o que estou contando, non? Ou a maneira de facer, ou que teña un punto de creatividade persoal que che guste tamén a hora de contar. Eu, alguén que está empezando, diríalle de buscar a súa originalidade e sí que estamos nunha sociedade concreta e que hai unhas características que cumpre ter en conta, pero de non normalizar, sino e non ir a repetir recetas, que as recetas solo son guais na cociña.